temos que falar. Ola, eu son Malena, de Arteficial, e hoxe vimos a pedirvos axuda. Arteficial é moito máis que un festival. É un proxecto cultural do Ribeiro que trae artistas emerxentes e propostas culturais contemporáneas. Nesta edición cumprimos 20 anos. E a pesar de seguir recibindo as axudas públicas, estas xa non son suficientes. Resumidamente, os custos de vida subiron e as grandes marcas que antes nos patrocinaban agora prefiren ir aos macrofestivais. Nós non queremos perder o que nos caracteriza. Queremos que o festival siga sendo gratuíto, independente e con prezos asequibles nas barras. Por iso decidimos probar a facer un boteo. Necesitamos dun pequeno empurrón para poder garantir a nosa supervivencia e así poder facer máis edicións. Se entrades no enlace que imos deixar na bio, poderedes ler toda a información. E, se doades, que por certo desgravan a Cenda, poderedes recibir un montón de recompensas ben caralludas. En fin, doedes ou non, moitísimas grazas por todos estes anos. E recordade, a música non pode non ser.